e vou pezar no forno, e vou coller as cousas, e vou poñer 220 grados para poñer unhas patacas que ides flipar. Hoxe vou facer unhas patacas con algo máis, sí, con algo máis, ou que? Cunhas costeletas de rancho, de porco, sí señor. E vamos facer esas costeletas de porco cunhas pataquiñas moi raras que xa están a cocer, casi cocidiñas, vale, para que todo nos colla, no? Nestes intres, pero vamos facer cunha salsa de mel. Mel, que non sei onde ven, porque o meu Rafa é tan viaxeiro, este recadeiro, que non sei onde está nunca, así que vamos a ver onde está. Rafiña, onde andas? Ola, Iván, compañeiro, oído en Quiroga, chef. Ata o sureste da provincia de Lugo viñemos para conseguirche ese mel de brezo, bueno, mel de breixo, breixo que breixo en galego, brezo en castelán, breixo en galego. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, sabes que fai unha vella no xinasio? Zumba! Veña, un abrazo. Honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you. Estou con Manuel, de Euromel. E rima, ademais, Manuel. Graciñas por atendernos. O noso chef hoxe vai cociñar co teu mel. E a min dixeronme que é un dos mellores meles de Europa. Sí ou non? Sí, efectivamente. Este, por exemplo, é un mel de brezo de primavera, que este brezo é un dos mellores de Europa porque non o hai en toda Europa. O sea, temos aquí nas montañas de Lugo, digamos nas montañas de Quiroga, e parte de Ourense, que podemos sacar desta clase de mel por esta planta que non hai nun contorno de lado ningún, nin de Cantabria, bueno, en todo España, nin en toda Europa hai desta calidad de mel. Esta variedade de breixo dáse aquí en Quiroga. É brezo de primavera. Isto é de 3 plantas, desta e de outras dúas, que as outras dúas, efectivamente, podes saber doutro un contorno de Galicia, pero esta non. E dáse na primavera. E este é brezo de primavera, porque o outro brezo que hai en Cantabria e por aí, pois é de brezo de verán. E despois tamén tes mel de castaña. Sí, tamén temos mel de castaño e polen de castaño. Canto produces ao longo do ano? Canto mel? Ti ou as abellas, mellor dito? Bueno, normalmente tiñamos que producir 50.000 kilos de mel cas colmenas que temos. 50.000 kilos? Sí, pero os anos vei moi mal e, bueno, producimos pois de 25 a 40.000 kilos de mel, porque os anos non vei como tiñan que vir, pero lógicamente tiñamos que producir esa cantidad. Mima, e cantas albarizas tes entón? Pois temos 46. 46 albarizas, é que Quiroga temos este home. 36 albarizas en produción ecológica e o resto pois é convencional. E se che pregunto unha receita con este mel para darlle idea aos nosos espectadores do Está Chebo, que me recomendas, que me dis? Bueno, con queixo é como máis se usa. De feito, o mel é un produto que este mel, pois como ten moitas propiedades, non se debe quentar a máis de 40 grados. Entonces, vale. Pois, bueno, pois unha receta pois cunhas tostadas ou cun queixo que nós, efectivamente, como máis logo vemos. Despois supoño que haberá moitas máis. Ti botas o café, se non me equivoco, non? Eu boto o café todos os días porque teño algo de azúcar, pero como mel me ten uns ingredientes que me benefician, pois en vez de tomar o café pois con azúcar, pois tomo con mel. Entonces, pois ingredo unha cucharada todos os días. Bueno, aí queda iso. Manuel, graciñas. Nos estaremos atentos a ver que fai con este mel Iván na cociña. Graciñas, vale, por atendernos. Vale, gracias a vos. Taluguiño, rapaces, taluguiño. Ollo piollo con Manuel, non sabe nada. Bótolle un pouco de mel ao café para que sepa un pouco mellor e para ir meténdolle cousas máis particulares. Pois é certo, é máis nutritiva o mel que o azucre. Eso é certo. E tamén dicía unha cousa que é certo, pero entre cousas, que non se debía quentar. Bueno, hoxe imos quentalo mel nós, porque imos facer unha salsa para adobar estas costeletas que vos ides chupar os dedos fino filipino. Xa veredes como así. Mirade, e, de feito, vamos empezar por eso directamente. Que ungüento lle metemos? Pois é moi fácil. Con que marida o porco? Pois marida co limón, marida. Marida co tomiño, marida tamén. E marida co mel, marida. Verdad que é moi fácil de encontrar ese mel con orellós, con pasas, cunha compota, con castaña, sempre con cousas doces, porque eso é o que lle pides a carne, de acordo? Pois o que vamos facer nós é coller directamente un bol
directamente eso. Un batedor, de acordo, e máis un coador. Aquí temos todo. Xa temos todo preparado. Xa veredes que fácil facemos isto. Ademais, xa temos unhas patacas con isto, que despois con esa salsiña do mel, ides... Bueno, non te adiantes, Iván. Estate tranquilo. Vale, temos un pouco de tumiño. Metémolo aquí, así, sen nada máis, Collemos estes limóns, eu vou ver, teño dous, pode ser un, pero mirade, facémoslle ese zumiño de limón. Ai, vou coller tamén por aquí outro bol para ir metendo as cascarufas. Eso é, veña, un pouco de limón que lle vai vir moi ben. Este limón, por certo, vai empezar a cocer xa na costeleta. Como que cocer? Sí, cocer non só se coce con calor, os ceviches estes tan internacionais que ven do Perú, que veñen por aí e tal, cociñan ese peixe cun pouco de limón. Pódese facer, E que teño por aí? Porque estou falando con vos e voume acordando. Teño unhas patacas que xa lle vou quitar o lume. Aí están. Ides ver o que vamos a facer con unhas patacas cocidas co seu propia pel, xa verás, Vades ver que eso vai ver moito. Mira, con un limón e medio, sí, un limón e medio máis que suficiente polo que vexo por aquí. Así que estas pepitiñas xa non as temos, e isto puñémolo por aquí e facemos así. Vale, este limón ímolo usar despois, non vos preocupedes. Vale, perfecto. Temos por aí ese limonciño, de acordo? E agora vou coller unha culler e vamos pillar esta mel. Que maravilla o mel, tío. Que maravilla o mel e que maravilla a natureza. Sí, e digo natureza, porque de onde ven o mel? Esa de Breixo, esa di que é internacional, que só se dá nese sitio. Pois podo-mo creer. Nos vamos a meter, mira, tres. Voume envalentonar. 3 culleradiñas así de mel. E un pouco máis, porque o que queda aí, senón non son 3, que miro o que queda aí. E non a vou lamber porque non quero ser un cochán con vos, pero podería lamber perfectamente. E o que facemos é unha pequena, batida, unha pequena emulsión con ese limón, con ese tomiño e con esa mel. Vades ver que é tan sinxelo de facer. Vale, que vos dice, por que non botei nunca mel nunhas costeletas, Pois cando provedes isto, ides entender de que vos falo, de acordo? Vale, temos isto ben batidiño. E estábamos dicindo, que fan as abellas? Bueno, as abellas fan maxia. Maxia potaxia, di o outro. Por qué? Porque collen, van polinizando, van collendo flores daqui, deste caso de Breixo, unha margarita, unha rosa, e van collendo ese zume, ese polen. Despois non sei que carajo fan, un din que vomitan e sai o mel. Eso é unha realidade. Mel que xa de tempos ancestros era o que alimentaba algunha poboación cos sistemas de azúcar. Pero os osos tamén o fan, Os osos non os osos do corpo. Os osos, o oso yogi, digo, a ver se nos enteramos. Mirade, un pouquichiño de sal, vale, que vamos a meter xa por aquí. Un pouquichiño de sal por aquí. E pa dentro. É ben fácil, Mirade, aquí imos deixar macerar mentras facemos outras cousiñas durante 15 minutiños, de acordo? Mirade, facemos así e con esta tamén. Mira, unhas cousiñas ben xeitosiñas, Pedilles ao carniceiro que vos las poña un pouco grosas, de acordo? Así, e agora metémola aí. Mirade, poño por aquí, vale, limpo por aquí e collo esta mesma lingua e vou intentar macerar todo isto para que se molle toda a carne, eso é, toda a carne. Inda será mellor que colla isto, mirade, Inda será mellor que colla isto. Deixademe un segundo e vou nas envolver así. Vale, moito mellor, tes moita máis traza. Parecías medio parván, carajo. Mira, aquí está. Vale, vamos deixalas aquí ben humedicidas e ben collendo estes aromas do limón e xa medio cocendo, porque ese ácido vai xa darlle un tono especial á carne. Como vos digo, cocendo non, pero case, así que vai a estar brandiña. E vamos darlle pouco lume, pouco lume de verdad. Que facemos agora? Bueno, temos unhas patacas por aí, 15 minutiños e vai a esperar aí. Pode ir á neveira? Sí, pode ir á neveira, pero como son 15, xa o deixamos por aí, Vale, collemos esta balletiña e limpamos. As abellas fan moitas cousas boas, vale? Pero tamén fai cousas malas. Que pasan as abellas? Eu non lle teño teima, pero a miña moza é alérxica, macho. Alérxica ás abellas. Vou ao campo e cada vez que escucho un zumbido... Iván! Iván está aí, pero... botalle un cañonazo á abella porque non ten nada contra ela, pero tampouco creo que lle faga nada a miña rapaza. Outra cousa son as vespas estas asiáticas, Eso sí que é outra cousa. Madre mía, as vespas asiáticas como andan montando últimamente. Mirade, que vos dixen por aquí?
tiñamos unhas patacas, non? Pois a patacas vamos a ir. Mirade, patacas ca súa pel, aí, ese patacón, ben cocidiño que o tiñamos aí. Isto calquera o pode facer, lavas ben as patacas, eso sí, cun trapiño, porque me engaño algo de terra, e ponlas aquí, directamente. Así, porque agora o que vamos facer é ciencia ficción. Así vos lo digo, ciencia ficción. Poño isto por aquí, limpo o meu coitelo por aquí, deixo xa e mirade. Isto xa non vou precisar, así que para aquí, directamente. Ben, témolo aquí, afeito. Que facemos con isto? Mirade, collo unha bandexa de forno. Xa o tiña preparado, 220 grados, vale, e van a estar uns 20-25 minutos, o que vai durar a nosa receita. E que vamos facer? Moi fácil, primeiro papel de forno. Ben, papel de forno. Mentras falamos das vespas, das velutinas, das bitulinas, das tulibanes, Mira, se non escoitei de cada veciño un nome das vespas estas asiáticas, increíble. Casi como cada un dos artiluxos que poñen para poder cazalas, Mirade, poñemos así por aquí, Que fará este trampán? Isto vais vos gustar. Esta receita non falla. Na miña casa, bueno, miña nai que medo a estética cando me ve cociñar di, pero ti, vai. A ver, mirade, un vaso. Empezamos, E miro o que vou facer. Como está cocidiña, é nasnaquizar así como vedes, E vou por outra. Aí, perfecto. E vamos ir collendo así todas as pataquiñas. Ben, gústame este rolliño. Pero que faz, Iván? Xa verás. Vale, está cocida ou non está cocida? Non vos queimedes, que eu son bastante lorchán, pero teño as maus ignífugas, din por aí. Sí, cando os bombeiros xa non poden contar, chamanme a min. Vou collendo os cepos, non pasa nada. Mirade, aí tedes, as pataquiñas esmagadiñas. Ainda lle vou meter aquí un trastazo aí, perfecto. De acordo. E que lle fago? Sal. Ben, sal, perfecto. Por que é perfecto a receita? Casi como a fixera de anillo o dedo, Anel, non anillo, Iván. Mirade, que facemos? Botamos un pouco de sal. E agora, este condimento, falta llago para meterlo no forno, verdad que sí? Pois o que vamos facer é ben fácil. Un aceite de allo express. Mirade, poñemos isto por aquí, vale, e collemos o noso vaso batedor. Un segundiño nada máis. Collemos por aquí, todo organizado. Bueno, esta cociña é ben bonita, ten un enchufa aquí, isto sí que mola, Vas, non está che botar. Que vamos facer aquí? Un pouco de tumiño. Por qué? A ver, Iván, por que vai ser? Porque xa sento o miño por ali e así vai, pois, mistalneando. Temos que facer un vals e os sabores deben haber xuntarse un pouco. E que vamos facer aquí con isto? Mirade, vou coller uns alliños, isto deixo por aquí, que non sei que tal, e mirade o que fago. Collo uns allos, empóñome con eles. A ver, aquí, directamente, que isto das patacas e valme ben para a pel dos allos. Vounos pelar directamente e vounos machucar co vaso batedor. Para que? Para pincelar as patacas e despois metelas no forno e seguir ca receita. Ides ver que facilidade. É isto que vos estou contando aquí. Non é ciencia ficción, é un aceitiño que en vez de aromatizalo, quentando, facendo o mítico confitado de allos, no que é verdad que o aceite queda pois con moi boa presencia, neste caso non vamos ni quentar, de acordo? Non o confitamos. O que collemos é 4 alliños para que teña ben de potencia, porque esa pataca ben cocida na máis, Por tanto, botamos a auga e botamos estes alliños. Espera, a ver. Mira, volto me mola dar vos consellos e despois non facer eu. Eu estou aquí matándome cando vos dixen algunha vez que isto era ben máis fácil se facíamos así. Vale, facíamos así, un buen trascañazo, E agora non había que andar pelando casi ni con coitelo. Mirade, por que non faz isto desde o principio, Iván? Ai, veña. Collemos así, e de repente, chorraciño dos vos, Mirade, sede xenerosos, é aceite, ten 4 allos, Por lo tanto, non vamos a botar un chisquín porque senón vai estar forte, Despois ides cheirar allo toda a tarde. Dame igual, se está bo, a min damaríame igual. O allo un alimento do noso Señor. E que decides dos inventos, Dos inventos das velutinas? Mira, eu teño un veciño que ten a mítica trampa esta das botellas. Vale, a trampa das botellas cal é? É fácil, coxes unha botella así, ábrela pola mitad, meten un furado por aquí, meten outro furado por aquí, e non sei que lle meten por dentro, un pouco de mel ou calquer cousa, algo doce, incluso cervexa negra teño eu escoitado. Meten e van pa aí, e dai non se moven.
Isto sí que me mola, Encendo a motoreta e non me ve nin Dios. ...15 segundos. Xa foron. Escoita, isto é así. É o bo que teñen estes chismes, que van rápido. E fannos a vida moito máis fácil. Como tipo este que puñía as historias aí, vale, puñía as historias aí, pero... Que ten esa trampa, por exemplo? Que aí entra de todo. Non entran as vespas solas das ascéticas vilutinas estas, non entran só esas, entra de todo. E igual non é o mellor, pero sacaron moitas máis cousas. Que sacaron tamén? Unha que era específica. Pero vin unha, un día, esa sí que me gustou, vale? Gustoume ben de carajo. Era como un arpa, así. Mira que me enrollo, pero que isto gustan os animais. As vespas velutinas non tanto, porque ademais cando chocan contra a ventana, a min despértanme. Van tolas, non deben ver moi ben. Son ben grandes, son ben grandes. Pero escoitade, hai unha chisma como un arpa. Mira o que facemos, Vamos a pincelar con este aceite de allo e tomiño, mailo sal que tiña esas patacas. Non digo nada, xa me diredes a que saben, Cando os fagades na casa, quero chamadas. E de por... Oi, compañeiros, teñes que por o meu teléfono aí para cando me chamen, Cando querades falar comigo, metedes un mensaxe, un whatsappazo, as patacas foron un auténtico triunfada. Se queredes metedes comigo, non, po teléfono non vale, solo para dicirme cousas boas, Solo cousas boas. Vale, temos aquí esta pincelada, con ese aceite, esta pataca xa se podería comer así, sí. Como que non? Claro que se podría, está cocida, ten o sal, ten o seu allo, ten tal, pero que vamos facer nós? Despois de pincelalas, levalas ao forno. Ao forno, por qué? Porque así van ter esa potencia magistral, porque van a estar gratinadiñas, en plan, ese chisquirrichisqui lles falta. Así que 20-25 minutos aquí no forno, do noso señor, aí metidas, e a chascarrachear. A chascarrachear que te collo, veña que vou palí. E logo, que facemos agora? Bueno, aquí tiñamos, nesos 15 minutos dixemos, que tiñamos aquí unhas costeletas ben marinadiñas, co seu limón e co seu tal. Polo tanto, o que vou facer agora é coller o artiluxo de sempre, a nosa tixola. Como que non? Collemos unha tixola, puñémola por aquí, e acendemos o lume. Lume que hai que a receita esta, xa verás como vai. Mirade, vamos a quentar isto un pouco. Un chisquichiño de aceite. Ai, tranquiliños, e ora ven o momento do cruxe, vale? Miramos por aquí, poñemos isto por aquí, e sí que temos que facer algo que é quentar o aceite ben, darme un segundinho, e témolo aquí, porque vamos a darlle unha trastada, botámolo aí, e esta salsa vai directamente con que? Mirade, cun pouquiño de viño branco, vale? E un pouquichiño tamén de caldo. Neste caso, caldo de polo, pero podía ser caldo de verduras tamén. Este é un caldo de tal. O que vale é que teña sabor. Acordadevos deso, sempre os caldos con sabor. Pa que lle vamos a meter algo que nos vai a desfigurar a receita, non? Non, mételle un caldo dos vos, dos que fas ti, que ben o sabes facer. E sobre todo se eres un alicento do estachebo. A ver, que temos por aquí? Temos eso, o aceite tiñamos aí, perfecto. Temos isto quente? Témolo. Vamos a facer ruxir? Vamos a facer ruxir, mirade. Costeleta por aquí. E aí, lume. Caben as tres? Igual sí. Que pasa porque non quero igual poñer as tres á vez? Vale, porque baixame a temperatura da miña tixola. Entonces non vai facer esa capa rápida, costrante, que o que quero é que faga, de acordo? Porque a carne, eu creo que está xa pasado de moda isto que a carne de porco ten que estar moi feita. Como que moi feita? Punto menos, o punto. A min gústame o punto a carne de porco, de acordo? Vale, témola por aí. Ben, sacámola, eso é. Aí está, ben selladiña, perfecto. Vamos a meterlle outra trascachada. E dicía, se é normal que as velutinas veñan de Asia, quen a trouxo? Quen a trouxo nun bolsillo? Porque non entendo como chegan de Asia. Hemos un viaxeiros. E por que non chegaron antes? Hai cousas que se nos escapan, ademais, escoita, esta xente que vive do mel, 50.000 litros de mel, dixo. Meu colega Alfonso, colega de meu pai, pero colega tamén, que colega da familia, tamén ten mel. O mel é un mundo, macho. Este de unha cousa, outro de outra. Vale, eu entendo que te queda, pero tan sabores diferentes, tantas cores diferentes. Pois sí, eso é o que é. Mirade, e agora, esta para aquí. Así, mirade, é para aquí. E xa poño esta, esta ainda vou sellar un pouco máis. Por que non a sello, por que non lle dou máis historia? Mira que cor está collendo xa esta,
Por que non lle dou máis? Porque despois indas vou a meter outra vez nesta tixola. Xa veredes por qué. Aí está. A ver, xa creo que escoito as patacas, calade un momentiño. Sí que son as patacas, son. Esperad aí, ó. Vale, metemos esta para aquí tamén, que é onde van a esperar. Os xugos van quedar aquí e van quedar perfectamente postos. E mira o que femos aquí. Aí, ese cor que o que me gusta a min, ese lume. Vamos a baixarlle xa un pouco, vale? Que non se pase demasiado nesta costeleta e xa veredes o que facemos agora. Mirade, costeleta ben feitiña. Oi, que cor, macho. Isto non é ni medio normal, tío. Ai. E que facemos con isto? Para adentro. Home, que me estás a contar? O mel, o limón, claro. Eso. A ver, veciño. Que pasou? Mira pa aí. Xa pensei que non chegaba. Traes uns limonciños, Limóns. Espera un segundiño, que teño que Da botar. horta. Oi, A da ver. horta. Moi lista eres tú. Un pouquiño de viño. Eso é, que vai evaporar. E un pouquiño de caldo. Ai, creo que vai Moi chegar. ben. É logo que faz. Pois aquí tan media dúcia de limóns para que despois dijas que son a jarrada. Menos coito, como unha carrada. Iso é moi lista de Dios. Déixaos Porque aquí. últimamente sabe que se me trae un agasallo, eu non vou dicir nin mu, Sabe ben onde vas, si ou non? Ri. Mira, pas túas receitas, home, non hai como o limón da casa, Como o oiches? limón? Eses teñen zume, Mira, madre se mía. te sigues portando así, arrimo te doute un bico, Non, Como que non? non, eu xa teño can me bica na miña Pero casa. coito, un bico, pode ser un bico calquera, pode ser un bico da amizade ou que? Bueno, É moito, non, eu respeto o COVID, non sabes aínda me quedaron esas cousas. Bueno, Isa, non vou dicir o que pasa detrás das cámaras. O sea, cala a boca. Ai, é moito conto. Falar non ten cancelas, non fajates caso. Home, eso é verdad. E teño unhas patacas. A ver, os limos de onde veñen? Os limóns son da miña casa. Xa che dixen máis veces que meu pai ten limoeiro, que por certo, mira, que gracia, acórdamo este día estábamos falando e digo eu, unha vez, cando era cativa, vin a meu avó varear no limoeiro. Sí. Vou vos dar uns trucos, ó. Como? De varear? Vareaba no limoeiro e digo eu, avó, pero que lle faz? Estás dando unha malleira ao limón, Sí. ao limoeiro. E dime, bueno, que eso era para que viva, é como espantalo, non? Bueno, como como se chama? Non, Bueno, para espabilalo. Para espabilalo. A vareadas. O Pa teu que abuelo dera non era ninguén. máis froito. A ver, non sei se é un mito ou non, é o meu pobre, algunha vez vino varear. E dis que antigamente que se facía así, pero bueno, hoxe non se fai, Bueno, de varear... Non. Bueno, hai algún que a vara gustalle bastante, Bueno, a ver, E varease no despois- río, Hai moito troiteiro que varea no río. Non, porque despois, a ver, hai que cuidar as plantiñas tamén, como a todo. Eso Pero é. mira, meu pai, cando ven as xiadas, porque claro, meu pai ten un limoeiro en Carballo, é xía, que ali non é costa, non hai mar. Sí, así é. Claro, e un amigo del de Lugo dixolle que para que non lle comera as follas, para que non lle comera o limoeiro Sí. ou a xiada, que lle puxera unha botella de auga de litro e medio, cun buratiño pola metade, Bueno, xa. e botalle uns puñados de sal gorda, da de toda a vida, de salar que temos na casa. É un pouco de bicarbonato, non? Non, non, que non vai limpar nada. Moito. Escoita. Mira, cubre a sal con auga e despois ese contenedor así colgades ao limoeiro. Genial, para xiadas. Porque, mira, meu pai tapaba con plástico. Sí. Pero, claro, dillo o amigo este de Lugo, que el ten frutais e tal, e di a ver, eu non podo andar pola finca tapando todos os frutais, porque daquela que... Claro, normal, pasa todo o Efectivamente, día tapando neles. Tapando neles. E daquela, mas non era moi efectivo, tampouco. E daquela, esta da botella de auga funciona moito mellor. Falaba fai un pouco da botella para as velutinas. E sabes que a botella tamén vale pos limoeiros. Pois sí, Mais, como bueno, máis ou menos. Algo así, non? Efectivamente, un Vale, pois invento deses, tampouco un sabía. buratiño, botarlle sal gorda, cubrila de auga e poñerlla. Xa Oi, veredes, como a fanta das xiadas. Cheira un segundiño isto, Isa. A ver. A que te cheira, Xa non me fío un pelo. No, mira, afástume de ti. A ver. A que ule? A recende ben ou non? Sí, pero rara que... A que? A azúcar, a doce. A mel. Ah, vale, Estas vale. costeletas van ir xa... Ah. Estou reducindo nunha salsa que está que lle Bueno, puxen sí, un a la mel, pouco. efectivamente. Sí ou non? Sí, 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 Vale, sí. mira como vai espesando. Mira esa cor que vai collendo, mira. Claro, non identificaba, pero sí, olíame a doce. Isto vai seguir agora. Vale. Quédalle, mira, cando Ui, este un está pouco... como un carameliño, non? Eso é. O carameliño sí que es tío. Mira, escoita, ti tes aquí isto. Agora vai a ir densificando. Vaise sí. o líquido, vale? Do caldo,
o líquido. Moi ben. E agora vamos a meter as costeletas aí, pero é que teño unhas patacas que mandan a Pois chamar aí. marcho daquelas vas ao forno. Sí. Eu traíache eso, na máis, Pero, e xa te vas? Para receitas e para a Jorxiña tamén, auga con limón e mel. E mel, o Ves? mel vale para todo. Gracias, Veña, Isa. chao. Oi, o limón gústame, isto sí. Vale. Cando queiras, tráeme máis. Vale, moi ben. Con invento, sin invento, con Veña. paraguas e sin paraguas. Chao. Agur. Ostra, isto é perfecto. Vale. Bueno, deixos por aquí atrás, veña. Esta Isa, o que vos los diga, xa vai aprendendo, xa me coñece. Mirade isto, mirade isto, mirade esta salsa, como espumea xa. Isto está no límite perfecto, vale, para agora, mirade que vos vou enseñar perfectamente. Mirade como xa vai napar. Isto está engordando. Quédanlle, vale, un minutiño. E que vou facer agora? Vale, como teño aquí eses xuguiños que dixemos antes, tamén van ir pa aquí. Lume a carón, vale, porque en 30 segundiños reducimos e mentre está vai reducindo, vou meter isto, vou polas patacas, creo. Vou miralas, non? A ver, dademe un segundo, eso é, lume ben forte. Isto quedalle nada, Nada. Vamos ver as patacas, a ver. Ai, as pataquiñas casi están, Sí, as pataquiñas casi están, un segundiño. E xa que facemos agora? Meter as costeletas. Eso é o que vos decía antes. As costeletas tiñan ese puntiño que deixei medio cru, vale? Só cunha pasada, de acordo? E por dentro ainda sangran un pouquiño. Se vedes la cor, mira, ahora vou a enseñar. Se vede la cor aquí, ainda está medio roxiña, vale? Quedalle un pouco de cocción. Por qué? Porque o que quería eu era acabalas nesta salsiña. Vides así. Vemos pa aquí, e vemos pa aquí. Tarará. E ahora cunha culler, vou coller, mira, xa me diredes vos, que carajo é isto? Isto é unha maravilla, e non quero ningún simplemente, isto vai para aquí, e mirad o que fago agora. Collo, tranquilamente, esta culleriña que teño por aquí, vale, e voulle facendo isto, mirade, aí, agora sí, con esta salsiña, que dicía outro que non se podía quentar. Bueno, xa veremos. Xa probaredes e diremos se se pode quentar ou non. Vaya, mira, e ainda que non lle faltaba razón. Aí, 5 segundiños, mentras vamos coller as patacas, ou que? Sí, collemos as patacas no forno. Vamos a por elas, vamos poñelas aquí, porque en breves, mentras reduce eso, apagamos... Menos mal que non levo gafas, Ti para aí. Menos mal que non levo gafas. Colle aquí e aquí. Vale, vamos para ali. Mirade estas pataquiñas, por Dios. Mirade que pinta teñen. E agora, según van enfriando, refriando un pouco, mira que costriña. Escoitade un segundiño. Ai, esa codiña que tal. E estas, aquí tamén, un minutiño, e empratamos todo. Non vos lo perdades que vimos agora. Para facer esta receita, comezamos cocendo as patacas coa pel. Por outra banda, facemos unha salsa triturando allos, tomiño e aceite. Machucamos as patacas co cu dun vaso e pintámolas coa salsa. Enfornámolas 20 minutos a 220 graus. Para macerar as costeletas, mesturamos o tomiño, o zume de limón mailo mel e reservámolas durante 15 minutos. De seguido, marcámolas na tixola e retirámolas. Aproveitando os zumos da carne, botamos o viño mailo caldo á tixola e reducimos a salsa volvendo a incorporar as costeletas á tixola para que se empapen desta. Empratamos e a papar. Camarero, camarero, unha de costeletas con mel, con salsa de mel. Teño aquí, e mirade que patacas rustridiñas, e mirade que costeletas con esa salsa ben gorda do mel. Oi, quero ver a todo o mundo na casa facendo esta receita. As receitas do Estache Bo. Quero vos moito. Aguriño!